os días aos veciños de Euterio de Rey, da Terra Chá e de Galicia que nos atopamos hoxe aquí, querida presidenta da Fundación Manuel María, señor alcalde, señor presidente da Real Academia Galega, señor presidente do Parlamento, conselleiro, presidente do Consello da Cultura Galega, presidente da Diputación, delegado, fiscal, miñas donas, meus señores, señoras e señores académicos. Galicia e a súa lingua deben lle moito as tertulias, tertulias sinxelas ou eruditas, matutinas, vespertinas ou nocturnas, tertulias celebradas nos lugares máis dispares ao redor de calquera tema que permita exhibir esas dúas artes que tamén dominamos. Falar e escoitar. A nosa coesión, como povo, deriva desa dobre capacidade para expresar o que sentimos e sentir o que os outros nos transmiten. Hai unha empatía natural no galego que supera fronteiras xeracionais ou ideolóxicas. Débese a moitos factores, pero hoxe compre destacar a lingua. A lingua sempre une porque é o resultado do uso continuado que fai dela un pobo. Nela están impresos os recordos do pasado. É un códice vivo e cambiante escrito por todos e que ninguén pode roubar. Cada falante deixa a súa pegada e cada ointe vese transformado polo que escoita. Manuel María foi poeta, dramaturgo, ensayista, editor, guionista, militante de moitas cousas, pero tamén tertuliano. Tiña o don da palabra e cultivaba esa cultura oral na que sempre se distinguiron os nosos creadores. Fronte ao pensador solitario ou recluído en torres como a de Montaigne, o galego precisa intercambiar os seus achados intelectuais. A biografía de Manuel María ten fitos marcados polas tertulias máis singulares da época, sempre asociadas a un café, a ese café que, según George Steiner, é un sinal distintivo da cultura europea. O parixino café de Floch, a brasileira Lisboeta, o Café Greco de Roma, o Central de Viena ou o Gijón madrileño teñen a súa correspondencia entre nós. Podemos imaginar a Manuel María no Méndez Núñez de Lugo compartindo ideas con Ángel Fole, con Ramón Piñeiro, con Iglesias Alvariño ou Álvaro Cunqueiro. Case escuitamos a súa voz rotunda no español de Santiago, no medio de Otero Pedrallo, Borobó ou Maside, ou na súa librería, na vosa librería, Xistral, en Monforte, ou xa nos seus últimos anos no Quils de Coruña. Ningúnha definición mellor para a figura que lo amos neste Día das Letras Galegas que a de home de amigos. Amigos que configuraron unha rede social entrañable e próxima na que pouco a pouco se foi tecendo o noso país. Atrévome a suxerir que se a Galicia de hoxe é un fogar de todos e para todos, debe ser a semente que se plantou nas tertulias nas que, como di Xesús Alonso Montero, Manuel María mostraba a súa inmensa capacidade de comunicar. Abonda con repasar os seus componentes para darse conta da diversidade ideolóxica que nela se daba. A lingua servía entón de punto de encontro. E segue sendo hoxe o fío que fai de nos unha comunidade. Nada expresa mellor ese espírito que o fermoso monumento que lle regala a Manuel María a posteridade que merece. Alí en Monforte aparece sentado diante dunha mesa redonda cunha cadeira, baleira, o seu carón. Nesa cadeira pode sentar calquera galego, igual que calquera galego se sente apelado polos seus poemas. Ou sabe as cancións que os converteron en música ou lle le os seus rapaces, os versos precursores da poesía infantil no nos idioma. É ben sabida a convicción nacionalista de Manuel María? Da mesma maneira que non é un segredo a tendencia contraria de Xosé Filgueira Valverde, a quen celebramos o ano pasado. Os dous son afluentes do Gran Río, o Gran Río que é a cultura galega. Ambos contribuíron a que o noso idioma estea presente no mundo, facendo patente a nosa maneira de ser. Se prescindiramos dun ou doutro a nosa cultura, A nosa lingua, o noso país, estarían incompletos. Galicia, en definitiva, sería máis cativa. Aquel rapaz de dazanove anos que publica Muñeiro de Bretemas convértese nun dos autores máis prolíficos da literatura galega, como acaba de reafirmar o presidente. O segredo quizáis estea nesa definición que fai de sí mesmo como labrego con algo de poeta. Tamén axudarían para esa fertilidade as tertulias das que falamos ágoras da nosa vida literaria. Pero é de xustiza destacar a quen o acompañou nos seus innumerables proxectos e que hoxe o volva a acompañar, Saleta Goi. Saleta Goi obriga a cambiar o tópico que di que detrás dun gran home sempre hai unha gran muller. A súa dona non estivo detrás, senón sempre o seu carón. Felicito ao Concello de Outeiro de Rei pola súa entusiasta colaboración na homenaxe a un dos seus fillos máis inlleiros. E agradezo, agradezo moito o traballo da fundación para difundir un legado que merece ser coñecido e sobre todo despois de ser coñecido, recoñecido. Un traballo no que conta e seguirá contando co apoio resolto do goberno galego. E subliño o acerto da Real Academia Galega na súa escolla nese Día das Letras Galegas, que é hoxe. Señoras e señores, tens imaginado Galicia de moitas maneiras, pero en honor a Manuel María poderíamos pensar nela como unha gran tertulia, unha gran tertulia na que se fala e se escoita, con mesmo anhelo que distinguía o poeta e os seus amigos. Temos algo moi importante en común, a lingua. Ninguén pode ser alleo a ela.